Hai unha idea. Ánimo. Molestar. Xito, está moi ben. Nun cruce de camiños vaticinouse seu nacemento, cos lestregos de fondo soprando forte o vento. Sinaleu O anticristo! Sinaleu O anticristo! Naceu cos ollos abertos, a curiosidade ten esperta. Non era ben visto no pobo polas súas preguntas indiscretas. Si naceu O anticristo! Si naceu O anticristo! Jack Kerouac, e o poema pois fala así, bueno, o fragmento, en forma de carta. Querida Joyce, estes primeiros días de inverno en cando están nos volvendo tolos a todos. Abre o día máis frío que as túas mans, unha xeada branca de prata e de sombras que repousa nas leiras. Hai un río gris preto de onde traballo e paso as horas dentro do espello. Fumean todas as chimineas. Ramón vive connosco. El conta que veu aquí para desfacerse dun obxecto metálico que deixou caer ao río desde a ponte. Mais dis que houbo quen o viu guindando á auga un feixe de papeis. Igual era un mecanoscrito dunhas 50 follas que me deixou ler hai pouco. Non sei como non lle deu para queimalo. Díxome que seguía a sentir aquel peso na alma. Para min, que actúa baixo os efectos da literatura. Aprendeu moito co teu libro. O día que retomou un longo poema órfico, apareceron miles de merlos mortos en Arkansas. Lin a carta, e nun xesto obsceno, pasei a man polo asento, onde repousaran as súas nádegas, como quen limpa unha mancha de sangue. Corda de esparto e madeixa masiva que lacera os pulmóns. Abro a boca para berrar, mais os laios atóranse na larinxe entupida. A ausencia só concibe silencio. Morreu de inanición, de sede e soidade. Morreu en agonía, desgarrada nun berro profundo, ruxido expansivo que estremeceu os piares mesmos da terra. Mais ti non escoitaches. Meu pobre, non podías. Ti non sabías escoitar as árbores. Olla as crevas que trouxo o mar á nosa praia. Entullo de guerras alleas, refugallo de resentimento e xenreira que manca os pés. Non hai onde agocharse. Anicada, abrasada polo sol, arranco o liso da nosa area. Fírense as mans, o sangue escorrega polos xeonllos. E que máis podemos facer? Ti non apagues a música. Eu deitareime sobre estes versos, a agardar que suba a marea. E por último. Danzo no vértice da pirámide. 33 metros de arame de espiño abrázanme en prisión implosiva. Cada movemento fíreme a carne. Transfigúrome en esfera diminuta xirando en precario equilibrio. Ensanguentada, resisto.